Moi bons días, compañeiros, aquí estamos rejeifando. Hoxe non escribo nada, hoxe empezo vos cantando. Quería vos dar las gracias por estos 500 fans, que che estou moi contentiña como as festas polos brans. E subinme a monte neme, aquí che estou neste alto, como se fora un artista, eu quero subir ao palco. Touche vendo o razo enteiro, e tamén hasta Callón. Esta playa é bonita, díjocho con emoción. E xa vou aproveitando para ver a parcelaria. Si a ve Amancio Ortega, vaina facer millonaria. Tamén vexo o campanario do lugar donde nacín, da parroquiña de Oca, ali foi donde aprendín. Moitas gracias, compañeiros, díjolo con emoción. A rejeifa está na mesa pa ganar un patacón. E non trouxen un pau selfie, millor era un fouciño, que aquí hai moitas silviñas e xa me espiñei un pouquiño. Bueno, un saludo a todos desde Monteneme, moitas gracias polos 500 fans da páxina.